señoras e señores, son as 6:33 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Xa sei o que me ides decir. Cañotas, é que aínda non vos seguimos nas redes sociais. Pois mal! Moi mal feito, fatal, desastre absoluto. @Voltas co Prato, aí están penduradas todas as receitas que cociñamos todos os días. E hoxe vai ser unha receita doce, dame a minha idea. Así que pasen, por favor, Xulio e Estefanía. Un aplauso para eles. Estefanía, xa sabes que o meu corazón por ti palpita como unha pataca frita. E levo moitos días sin verte, polo tanto síntome mal. Que tal estás? Ben, botándote moito de menos. Normal, normal. Eu tamén te entendo, pero a semana leváchela ben, non? Sí, moi ben. Sí? Sí. Non soñaches, ni... Non, por agora non teño pesadelos. No. O que ten pesadelos sempre é Xulio comigo, non sei como... Eu estaba pensando en deixarvos solos. No, pero si a nos gustanos que nos escoites. Ah, sí. Gustan vos os mirós. Sí, gústame que me escoites, sabes? Porque te poño nervioso a ti tamén. Porque me falas moi alto sempre a min. Bueno, pois, eu que sei, pois terás, eu que sei, sensibilidade no oído. Claro. Non sei. O desta orella... Que queres cociñar? O que mandes. O que mande eu? Vale, pois mira, non vai ser o que mandei, agiadiño, pero vai ser o que mande Dominga, da Serra de Outes. Ola, son Dominga da Serra de Outes. Vou-vos a contar como eu fago a miña tarta especial de frutas. Estendo ao hojaldre, pincho polo medio e botolle unha pouquiña crema pastelera, meto ao forno 15 minutos a 200, deixo enfriar un pouquiño, botolle outra crema pastelera por arriba e botolle as frutas de temporada todas, kiwi, piña, melocotón, nísperos, cereixas, está... Gracias, Domingo. Sabes por qué? Porque me encantan as froitas de temporada, sobre todo as do verán. E sabes por qué? Porque son de temporada, como a min, porque están boas, como a min, e porque están riquísimas, como a min. De temporada? E porque son coloridas, como a min. E de que temporada é? Eu son dunha temporada hai 30 anos, do 92. Hai que mirar, que igual xa está caducado. Está mustio xa, non? Está mustio. Bueno, evidentemente gustanos moito a froita de temporada. Eu son fan da de verán, sobre todo. Non sei por qué. O sea, son consumidor de froita, sobre todo no verán. Porque apetece máis. Apetece máis, igual. Polo contido en auga. Non. Pero a mí tamén incluso a impresión de que é máis saborosa. Non sei por qué, pero igual é o meu paladar. Porque o calor tamén fai que os azúcares se concentren, que te derretas, non? Claro, o calor é... Necesitas cereixa, necesitas amorodo. Vale, vale. Pois Dominga propóñanos unha tortilla, pero non sei que van facer os nosos cociñeiros. Unha tortilla. Unha tortilla? Unha tortiña, dixe. Ah, unha tortiña, perdón. Tamén podía ser unha tortilla. É que falo tan rápido. Sí. Dalle, tortiña. Pois eu vou facer unha tortiña. Unha tortiña. Unha tortiña, pero voume quedar solo cos amorodos. El utiliza varias froitas e vou quedar solo cos amorodos. Vou a cabalo ganador. A cabalo gañador. Bueno, o gañador, como queiras. Un gañador, vas ser gañador. Con tal de non perder, a mí xa me vale. Se cadra Dominga di, non, é que o amorodo non... Home, eu vou facer un tiramisú de amorodos. Oh! Cambiamos aí, eh? Claro. Cambiamos e poñemos cara de interesantes. Con T mayúscula, tiramisú. Tiramisú. E que vai facer Estefanía? Pois eu vou facer unha receta moi semellante á de Dominga. Vou facer unha milfollas de néspera e de cereixa. Froitas con croia. Froitas con croia. Croia. Como a ti. Dice, sí, non, croia. Sí, que máis? croia, caramuña, Caramuña. pébeda. Pébeda, mi má sábelas todas, eh? Pero a min gustame croia, porque se parece ao croio, así duro. Croia. Bueno, Croio. Croio, como a min, como a miña cara. Pois, señoras e señores, cociñamos con froitas de temporada no Voltas co Prato. Marchamos con Xulio Mato. Veña, colla as cos amorosos, veña. Tira. Bueno, pues vamos a ver que sai de aquí. Empeza ben a cousa, eh? A ver que sai de aquí. Mira, Que pasa, primeiro estás de todo... preocupado, nervioso polo tiramisú? Eu, xa sabes que ca sobremesa sempre estou preocupado. Pero estás tenso todo o día, eh? Non. Bota todo o día tenso, de verdad. Cando ten que facer un postre... É verdad. Estás tenso, estás nervioso. Non é que este nervioso, é que salgome da miña zona de confort. A túa zona de confort. Pois hai, para evolucionar, hai que sair da zona de confort. Por eso eu algún día empezarei a cociñar. Mira, hoxe quero facer algo moi especial, entón, inda, e meto un pouquiño máis, e meto un pouco máis de presión a min mismo. Entón, non che quero adiantar moito, pero vai ser un tiramisú moi original. Eso quere dicir que vas facer algo non habitual, ou algo que eu non sei. Claro, como é original, é non habitual. Vale.
Sí, e ti non sabes. Eu non sei. Creo, penso que non. Vale, Penso que non. Entón, como empezas? Vexo Mira, que empezo separas claras de Empezo con xemas. 3 xemas, porque aquí en esta receita imos utilizar solo as xemas, vale? Moi ben. E despois, para 3 xemas, vamos a botar 50 gramos por cada xema de azúcar. Vale, o sea, Entón, son 150 neste caso. Van ser 3 culleradas Ajá. e unha de regalo. Así E son a os medida 150. de Xulio, Así son os 150. a medida 150 de Xulio. 3 culleradas e unha de regalo. No, máis ou menos, home, son... Moi ben. Para. Vas bater. Claro, vou bater, teño que montar isto. Vale, pois entón eu marcho con Estefanía porque estás facendo ruído. Despois dis que bueno, vai tens ruído. razón. Claro. Vale. Vamos con Estefanía Colmeiro, veña. Colmeiro! Pois eu aquí estou Como coa está? masa follada para 1000 Faciando. follas. Para 1000 follas. Pero esa masa follada comprar, o sea, mercáchela. Esta merqueina, Vale. porque, bueno, sabes que a masa follada realmente é unha masa complexa de facer. Entón, pois, Claro, e ti non unha te vías versión- preparada para facela e dixeches, ou na mercado. Una mercar. Vale. Porque necesitaríamos demasiada maxia e bastante tempo. Porque canto tempo pode levar máis ou menos facer unha masa, máis ou menos, é unha masa follada? Unha masa follada, pois precisas entre 4 e 6 horas. Ah, vale, non as temos. Non as temos, e aparte é unha masa que tens que ir enfriando, ir amasando, engadindo manteiga. Claro, cando teñamos o especial da Voltas co Prato de 4 horas ininterrumpidas de cociña en directo, Aí- 4 horas ininterrumpidas, é como o luar. Como o luar, pero de cociña. Aí Faremos unha masa follada. Ese día faremos Ese día unha masa faremos. E follada. a xente da casa se fai masa follada que nos chame 664-483419. Chamade ao Voltas co Prato e contádenos se vos facedes masas folladas, se vos utilizades froita de temporada para cociñar, que é algo que a nos encanta e en Galicia gusta moitísimo. E recordade que, como todas as tardes, 50 euros dunha vez e 50 doutro, moi atentos ao que pasa no Voltas co Prato, incluso ca masa comprada e follada de Efectivamente, con esta masa comprada, o que fixen foi un corte cortala e picala co en partes tenedor, iguais, picala co tenedor e agora voulle por un peso encima, Ajá. a parte de A picala cada co unha. tenedor, a cada Entendo que son unha. dúas masas, non? Son dúas masas Divididas neste en- caso. Vale, Para facer divididas. varias alturas. Ah, 4 capas. Unha 1000 follas. Vale, entón E vamos agora ao o forno. Bien. A Imos ao forno 180 con Estefanía grados. Colmeiro. Canto? 180 grados, 35 minutos. 180 graus, 35 minutos. Non che chego o tempo. Non me chego o tempo. Se tivera que facer a masa, imagínate. Si tiveramos especial de 50 minutos, ao mellor chegaba. Pero non, non. Entón, vamos facer un pouco de maxia televisiva porque son 35 minutos e, mentras tanto, imos co recheo, o acompañamento que lle vas botar, non? O recheo. Sí. Vale. Vou agora coas froitas, Ajá. que vou usar o que é a cereixa e a néspera. A cereixa vou saltear con ron e azucre. Con ron. Sí. Con ron e azúcar. Non leva Con suficiente ron azúcar xa o e ron? azucre. Ou non? A ver, así vai quedar máis doce. Vale. Mais... Vale. Imos chamar a convidada de hoxe a ver que lle parece o que estamos facendo coa súa receita. Que pase, por favor, Dominga da Serra de Outes. Un aplauso para ela. Fixadeus. Bueno. Atención. Hola, antes de nada vou te saludar. Hola, Dominga. Hola. Que tal? Bueno, Eso é para min. Bueno, Eso- si dá Ou para pa todos. todos. Ese Para é un todos si problema. dá. Bueno, entón, nada, no, se o quere compartir mellor que marche, Dominga, no. No, Si no. fose para min, sí. Si fose para... Non é broma. Que tal, como estás? Moi ben. Bueno, moitísimas grazas, por traela. Queres que reciba eu? Sí, Recibo eu hombre. oficialmente. Aquí está, oficialmente, a receita de Dominga da Serra de Outes. Un aplauso para ela. Aí está. Esta é a receita feita, non, en realidade? Sí, sí. O sea, que ti mandaches é isto. Sí, eso mismo. Mima, para superar isto. Isto comprache, non? Non, no, E é verdade, Domingo. No. Domingo, a ver. No. Queres que che diga un secreto? Sí. Eu traballei en pastelería. ahora... Espera, entón, ahora sí que- espera. Voulle dar unha Ahora volta. sí que estamos Espera, voulle dar unha volta. fastidiados. Entón fuches capaz de ir á pastelería onde traballaches facer isto? No. Cocelo, polo menos? No. Bueno, é igual. Bueno, a bandeixa polo menos era da pastelería. Ah, pues de eso sí. Ah, a bandeixa sí. Bueno, pillei aí un pouquiño. Sí. Bueno, Dominga, contame, entendo que ao traballar na pastelería tantos anos que che gusta moito a repostería. Sí? Sí. Encántache. Encántame. Moitísimo. Traballei moitos, Cal é o postre favorito teu? Este. Este?
Sí. Vaya por Dios. Pois vamos ver o que fai Estefanía, a ver se Estefanía está á altura das cousas favoritas da vida de Dominga. Veña, vamos alá. Xulio, a ver, ti xa vas ver que Xulio, vente con Estefanía. Ti xa vas ver que Xulio queixase por todo. Ele xa se prequeixa. Non me queixo. Xa se queixa antes de como vai quedar a cousa, Non vale? me Entón, queixo. ti por eso non te preocupes, ele é así. Veña, vamos con Estefanía. Estefanía, contalle. Boa tarde, Dominga. Eu vou tarde. facer unha 1000 follas de froita, de néspera e de cereixa. O que pasa que creo que me puxeches o listón moi alto, Ai, non. porque ten unha pintaza, verdade? Bueno, pois... Mas eso tamén se fai con nata, eu tamén a Iba a fago. decir, eu para 1000 follas vou facer na capa que uso a néspera, que a vou caramelizar con manteiga. Puxen aquí nesta tixola 20 gramos de manteiga e vou a caramelizar a néspera coa manteiga e con mel, con 25 gramos de mel. Iso é bocado de Nesa Deus, capa- Sí, Bocado de Deus. Home, si che gustan as froitas así do verán, iso é bocado de Deus. Mima. na capiña da néspera vou a usar crema pastelera. E na capiña da cereixa vou usar nata. Bueno, agora mesmo, Dominga máis eu somos esa manteiga, derreténdose lentamente e querendo probar o que está facendo Estefanía, ou non? Sí. Somos así, tal cual. Vamos a Ti probar. máis eu, vamos a probar. Pero bueno, meu reto é complicado. Al lado desa banda de froita... Xa, bueno. Sabes, Bueno. sabes Pues cal o meu. igual non é tan complicado, o de Xulio. O de Xulio igual O de non é tan Xulio. complicado. Non sei eu. Vámoslo ver. Dominga, tira pa aí. Hola, Dominga, benvida. Hola, boa tarde, gracias. Cañotas, eu non me queixo, eu resínome. Ah, vale. Xa te pre-resignas, entón. Mira, Antes de que pase nada. a mí vai che encantar porque vai ser diferente. Eu non digo que vai ser a túa preferida, Dominga, pero eu penso que che vai gustar. Mira, estou facendo un tiramisú de amorodos, aí teño a base do mascarpone cas xemas que xa montei, e un poquinho de azucre. Aquí vou preparar os amorodos picadiños con un poquinho de azucre tamén, e vou remexer todo para que teña un toque para topar un poquinho de azucre tamén. Despois café e un poquinho de ron tamén, para ir mollando o biscoito. O biscoito tamén, o meu é comprado tamén. Porque para a estrutura que quero montar, non me vale calquera biscoito, necesito que teña un pouco de corpo. Este Ah, non biscoito che de valía un manteiga. feito por ti, queres decir. Feito por min non, porque iba a ter demasiada estrutura. Vale. Entón ten que ser así unha estrutura un No, pouco ten que ser, rancia. no, este é un biscoito de manteiga, entón ten que ser Vale, un poquinho, ten que ter un poquinho de consistencia. Vale, ten que ter consistencia. Importante, entón, para facer o tiramisú como fai Xulio, de amorodos, ten que ter un pouco biscoito de consistencia. Importante, que sexa así un poquinho durinho. Xa verás polo que, xa verás despois polo que. Xa veremos despois por qué. O listón está moi alto porque Dominga traballou moitos anos de pasteleira, pero Dominga, tesme que dicir cal das dúas así de primeiras diste entrame a mí millor. A min entre ben mellor o dela. O dela? Sí. Bueno, confirmase a teoría de Xulio Mato de que vai mal. Non ves como me resigno? Confirmase a teoría Gracias, de... Dominga. Esta é a miña cara de resignación. Bueno, pois é o que hai. Ese é que queimar o caramelo a Estefanía, polo menos, pa. Non pasa nada porque ás veces Tengo poden color trocar de as caramelo, tornas, Xulio. Pero Xulio tamén ten un problema comigo, porque non me gusta o tiramisú, ni me gusta Bueno, o café. bueno, non che gustou o tiramisú Non che nin gustou que? o Nin o café. Ah, pero Nin un non lle boto, café. Non lle boto café, mollo con auga. Nome do Pai, do Fillo e do Espírito Santo. Xulio, O ron por gusta, favor, o ron gustache. No. recolle Coñá, por favor. e arranca. Recolle e arranca. Arranca, recolle todo o material e marcha Bueno, para eu casa. vou facer ca maior dignidade posible. Vale, coa maior dignidade. Dominga, vouche pedir que vayas á zona de sufridores, despois chamoste, vale? Gracias. Un aplauso para Dominga, da Serra de Outes, que está connosco. Eu penso Xulio, que deberíamos pasar unha encuesta a xente que nos trae as receitas mira. que non lle gusta. espera. Ti non te desanimes. No, nunca, Torres jamás. máis altas que ir, nunca se sabe. Nunca se Hai sabe. que- e si Bueno, non- aquí casi se sabe, eh? No, escoita, e si non, mira, raclette. Sí. E si non, como é o teu, non te preocupes. Vale. Sin comer non vai quedar. No, Vai a ser. eso estou seguro. Pobre home. Qué desgracia, eh? Pobre. Qué desgracia ser pobre. Atende, Carmen de Santiago, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, ¿qué tal? Carmen, gusta o tiramisú? Me encanta. Vaya por Dios. Moi ben, espera, mini punto. Carmen de Santiago, Magua non viro. gusta o café? También me gusta. Carmen de Santiago, gustan os amorodos? Encanta. Bueno, Xulio. O sea que eu a de Xulio esa estou aí, mira que mira, eh. Ves? Escoita, poñede unha silla ao lado de Dominga, ó. A ver, Carmen, contanos, que che parecen as receitas que estamos facendo hoxe? Pues mira, a verdad que me parecen as dúas estupendas.
Que guai. Pero eu voume casi pola de Xulio porque me gusta todo o que está poñendo. Gracias, O sea gracias. Carmen, si chegas... Non sabes o que significa. Si chegas a decir despois de todo o que dixaxe que vas ca de Estefanía, entonces xa desfaso ao pobre rapaz. Bueno, mini punto para Xulio, entón. Bueno, polo menos non vou de vacío. Bueno, sí. No. Claro, Carmen, xa que hoxe non vou gañar, ven un día a ver se gaño. Hombre, pois cando queiras. Xa cho di, ahora dile, convidamos a vir e mándalle un bico. Convidamos a vir, Carmen, Mándalle un bico. e mandamos un bico. Ala. Pois moi ben, igualmente. Adiós, Carmen, chao, un bico grande. Chao. Quedas aquí ti... Aquí. Coa tua posible derrota, non? Sobrevivindo. Coa tua posible derrota, mentras eu lle vou contando a Galicia cousiñas, porque as tortas de froita son unha desas maravillas que sempre gustan a todos. O primeiro é ir polo mercado e sacarlle proveito aos produtos de temporada. Os amorodos, por suposto, pero tamén as cereixas, nésperas, pexegos, pavías. A froita con carabuña é un dos maiores agasallos que nos fan estes meses de primavera e de verán. E sí, podémolas comer así, sen máis. Pero paga a pena cociñar algunha torta de cando en vez. Un domingo, unha festa de gardar, por exemplo, ou tamén porque sí, que é outro motivo fantástico. Animádevos a probar as nosas propostas, que, como sempre, sabedes que estarán donde? Onde van estar, por favor? Penduradas nas nosas redes sociais, @voltascoprato, ali están todas. E non sei como irá a futura torta derrotada de Xulio Mata. Imos con ela. Xulio Mata. Pois aquí... ¡Oh! A pesta perdedora, ¡Oh! ¿Quién? Pois son eu. Ay, a ver, como vai, Xulio? Pois aquí, lo que che dicía antes, resignado. Mira, Bueno. vou empezar pola base, vale? Vale. Pola miña base. Colliches os biscoitos que compraches, non? Que tiñan que ser mira, consistentes e van ser a base. E quitelle a codela, vale? Ah, Vou vale. utilizar solo esta parte de aquí, a parte O interior. sea, non leva nin a codela de abaixo nin a de enriba, entendo. No, a de arriba le quitei solo. Ah, vale, a de enriba nada máis. Vale, despois descubrirás polo que. Vale. De momento isto é todo un misterio. Ahora- Non sei pa qué. Vai, digo eu, vai de misterioso, pero veremos a ver. Bueno, vou humedecer un pouquiño. Ajá. Que xa de perdido o río, vou botar o café, total. Tampouco lle gusta o tiramisú. Sí. Ni o café, ni o tiramisú. Ti non humedezcas moito, Veña. No, vou botar un pouquiño simplemente para que non este seco. Vamos, mentras tanto, con Estefanía Colmeiro, a ver que nos di. Hola, querida Estefanía. Hola, querido Cañotas. Está guai porque a ti xa non che teño nada que dicir. Logo? No, porque dixéchesme hola, querido. Hola, Eso ya, querido. vamos, para mí xa é a tope. E dous, xa vas camiño á vitoria. Vas lanzada á vitoria. A ver, non vou mal. Non vou mal. basta, claro. Eso que teño o listón moi alto. Xa. Entón, a verdade é que sempre, bueno, e co tema do 12, que xa sabes que me poño un pouco Sí. nerviosa. Sí, nervioso. Pois un pouco nervioso. Sí, pois hoxe non ter motivo, Do posto, xa, é que hoxe é un día... debería ser un día tranquilo para ti, non? Debería. Un día sen máis, un día de tranquilidade, no que podes falar da vida, contarnos como che vai a vida. Pero e vouche demais, non? contar o que estou facendo, vale? Voume centrar aquí. Mellor. Veña, vamos alá. Bueno, a cereixa salteína con ron Ajá, e con azúcar. vale. E a néspera Con con manteiga, ¿no? manteiga e mel. Vale, o sea, distinto. Un con ron e azúcar e outro Con con manteiga e mel, o que está vendo a xente e na mel. casa. E vou a facer a crema pastelera. Vale. Para a crema pastelera, si queres anotar Sí, cantidades... anoto. Queres que lle dé voltas mentre anoto? Efectivamente. Perfecto. Aquí teño 250 mililitros de leite Ajá. con 70 gramos de azúcar. 250 mililitros de leite Con e 70 gramos de azúcar. E aquí teño 2 xemas de emo con 30 de maicena. Ah, vale, perfecto. Eso telo que mesturar ben todo, non? Sí, vou mesturalo ben e de feito vou engadir un pouco de leite fría para axudar a mesturar mellor. Vale, porque podeche quedar demasiado... Os grumos. Sí, grumoso, non? É para desfacelo mellor. Para Tía, desfacer avísame os cando gromos. este eso, é que eu estou dando Eso voltas... ten que diluir o que é o azúcar. Ah, vale. Hai que facer brazo, Cañotas. No, si o brazo xa Non teño. solamente no gimnasio. No. Eu entreno por mí mesmo. Ah, sí? Sí. Eu sento-me, concentro, me cerro os ollos e poñome forte. Así. Ah, É o único que fago. Séntome así, xa está, e sáleme bola. Vale, que máis? Vou usar a vaíña de vainilla Que guai. para aromatizar Pero o mola leite. cando facedes eso,
Meto para dentro? Mete, por fin. Vale, E remexe. Mola cando fan, porque abren a baíña, fixadevos, a ver se o podemos ver, abren a baíña e o que fan é rascar. A ver. A ver se se pode ver. A ver se se pode ver, mire, E fixade. rascase co coitelo. Rasca e o coitelo queda con toda a vainilla, que é o que vai Aí. para dentro. E para aí adentro. Moi ben. E agora Maravilla, maravilla. remexe con moito brío, Ajá. Doulle. moi enérxicamente, porque Doulle. vou... Sí. Porque vou engadir o que é a xema coa maicena. Bueno, isto xa nunca tanto traballei neste programa, eh? Non, nin na vida en general. Uf. Notas a bola, como se che vai Sí, endurecendo. estou notando como me Se estás está moi medrando, canso, avísame. No, sabes que vou facer? Facer a pregunta de concurso. Os 50 Vamos, euros. Que adiante. estás cociñando hoxe? Unha milfollas de néspera e cereixa. Isto estáse facendo, Fanny? Xa coallou? Non a quero liar, Ai, sí. Hai que darlle con máis brío para Vale, que non forme gromo, vale? Vale, pois dalle aí. Así. Ah, vale. Con moito brío. Pois marcho con Xulio porque a pregunta é de Xulio. Vale, ti dalle sin O meu sin sí que é brazo, non o medo. teu. Dalle, vamos con Xulio. Xulio, ti que cociñas hoxe? É un tiramisú de amorodo. Que cociña hoxe Xulio? Pregunta de concurso. Un genial segundo premio. Tiramisú de amorodo. 664-483-419, o teléfono do Voltas co Prato, chamade 50 euriños en xogo, vale? A resposta é... Tiramisú de amorodos. Si decides tiramisú do perdedor, tamén nos vale. Tamén nos vale. Son 50 euros tamén, non vos preocupedes. En serio vas dar os 50 euros se o chaman así? Si o din, xurucho que sí, Es capaz. Despois direille, pero de que é o tiramisú? Sabes, así me din amorodo xa va. Xa Maravilloso. 100 euros. Maravilloso. No, 100 euros no, pero 50 sí. Mira, o que teño que dicir é que eu métome moito con Xulio, pero o tiramisú encántame e o amorodo encántame. Entón Pois- sei que me vai gustar. Sí, pero ti non contas a hora de votar. Xa, bueno, pero conto no teu corazón, Sí, que tamén é importante. tamén. Tamén. Contar moito, ademais. Ben, entón, que lle estás Mira, botando ahora por estou riba? cubrindo ca crema de mascarpone Oh, que toda a rico. superficie porque necesito que esté toda cuberta con esta cremiña Vale, que me vale, vai facer de pegamento, vale? Ah, vai ser o pegamento para Vai ser o resto de pegamento capas. para ou- No, as capas xa están dentro. Vale, vale, Xa hai vale. unha capiña de amorodos e unha capiña de Vale. mascarpone, vale? De crema. Esta crema que leva? Que é mascarpone? Mascarpone, xema de ovo e azúcar. Nada máis. Nada máis. Vale. Nada máis. Perfecto. Bueno, é un groliño de ron, pero... Vale. Mira, se o queremos facer, é café. Se o queremos facer para Para que? nenos, utilizamos descafeinado e prescindimos do ron. Exactamente. Vale. Vamos repartir 50 euriños a ver se saben a resposta que buscamos hoxe. Imos alá. Como diga do perdedor. Alda, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. Eres da Lama, non? Da lama do pelete, exactamente. Moi ben, que todo ben por aí. Bo tempo? Sí, hoxe está o tempo. Bueno, así dá gusto. Mira, temos aquí unha discusión, a ver se sabes a resposta. Que cociña hoxe Xulio? Xulio está facendo un riquísimo tiramisú de amorodos. Bueno, moi ben. Gracias. Moi ben, Alda. Dixo riquísimo. Mira, está seguindo o fío do programa porque dixo riquísimo e recalcou, Sí, non é? sí, sí. Moitas gracias. Riquísimo, seguro. Seguro que sí, Alda. A ti gusta o tiramisú? Sí. Bueno, sí, non foi tan convincente como a resposta. Sí. Non foi tan convincente así como a resposta. Non, pero que ten moi boa pinta o que está a facer Xulio, Bueno, pois xa sabes que podes vir cando queiras ao programa, traes unha receita así, próbalo ti. Ah, encantada. Vale? Moitas grazas. Veña, un bico grande. Chao. Adeus. Hasta loguiño. Chao. Gracias, Alda. Gracias por chamar. Bueno, Xulio, mire, dixo riquísimo, Home, claro. Riquísimo o forno. O forno riquísimo. Vamos co forno de Estefanía. Col? Avísote, cañotas, avísote. Tuve no que sacar do forno. Está guai que fagades as cousas do programa sin min. É que te pos aí de lareta. Estaba repartindo cartos. Alaretar toda a tarde. Estaba repartindo Eu cartos. teño que... Esto Eu de teño que verdad. avanzar, que senón despois que... A ver, sacáchelos en min. Entón, isto... Eu preciso... Vale, isto Meu é tempiño. o milfollas xa cocido, non? 35 minutos, 35 minutos, 180 grados. 180 graus e queda así, como estades vendo, vale? E agora vamos a facer o que son as capas. Xa valo montar. Vou a facer a montaxe. Ah, pois entón sabes que vou facer? Mentres montas, vou falar con Sí. Dominga a ver se cambiou de opinión ou non. Veña, non creo. Vamos alá. Imos falar con Dominga no público. Vamos lle dar un aplauso por vir. Un aplauso, Dominga. Aplauso. Xa só por vir. É dicir que non che gusta nin o café, nin o tiramisú. De verdad, Dominga, eu para min xa tes o meu respeto eterno. Gracias. É así, é así. Son así de sincera. No, home, é que tens que ser sincera. Ti imagina que o probas despois
é que pos unha cara malísima. E dices, está bo. No, quedarías mal diante de toda a xente da serra. Sí, sí. Claro. Pero contemplas unha sorpresa ou non? Pode ser. Non. Ese pode ser... Foi un pouco como cando estás diante do xuez taín e dis, non o fixen. Foi un pouco así, Pode ser. Non che convence, verdad? Pero bueno, probar, Sí, no, probar vale probar. E se cadra, leva unha sorpresa. Se cadra levas nos dentes, como decimos por aquí. Nunca se sabe, nunca se sabe. Bueno, pois imos ver que é o que pasa e despois vas probar, vale? Vale. Un aplauso para ela que está con nós, non voltas co prato. Vamos con Xulio Mato! Vamos alá. Ai, mi madriña, como traballa esta xente, non voltas co prato. Sí. E non eu, que estou aquí. E non ti, que estás de conto. Estou de conto. Eu xa estou rematando a miña caixiña de amorodos. É bonita a caixa. Home, claro, que é unha caixa bonita. Espera. Xa entendín. Claro. Costoume, pero xa entendín. É como cando vas ao super ou á froitería Claro. e compras unha caixa de amorodos ou de cereixas. Claro. E agora vaille poñer por riba os amorodos e vai parecer unha caixa. Voulle poñer por riba primeiro un poquinho de cacao, pero non atopo o que tiña eu aquí. Que maravilla, Para botar o cacao. Pois mira, Así que vai con culler. mentres ti preparas isto, que quero ver o resultado final, imos ver como vai o de Faro. Veña. Hola, Estefanía, como estás? Hola, cañotas. Estás ben? Estou ben. Estás ben? Sí. Hola. Mira. Mira, Aquí, fíjate. aquí. Por aquí. Esto Vense ben as capas, é verdade? auténtica saúde. Da Esa é a milfolla. saúde da vida. Bueno, Na que capa pasa? de baixo, a crema pastelera coa néspera. Ajá. E na capa de arriba, a nata coa cereixa. Bueno, pois, imos levantar a Dominga para que veña a probar. Señoras e señores, chamamos a Dominga da Serra de Outes. Un aplauso para ela. Ven por aquí, Dominga. Agárrate do meu brazo. Vente por aquí. Ponte aquí, aí. Ese é o sitio. Como estás? Bueno, Bueno, pero estás nerviosa ou... estou nerviosa porque me... Claro, condicionaste xa moito o programa. claro. Moito. E agora xa... Bueno, vamos coa pregunta. 50 euriños en show. Que froitas usa hoxe Fanny na súa torta? Néspera e cereixa. Néspera e cereixa. 664-483419. Chamadeo a voltas co prato. Néspero e cereixa. Que froitas utiliza Fanny hoxe na súa torta? Néspera e cereixa. Moi ben. Ai, Dominga. Bueno, Chegou o vamos a momento, ver. Dominga. Pasa, Fanny. Mira, poñede. No, cando que irades. Xulio. Que bonita che quedou a Sudaste, festa, sí, sí, pero Que bueno. bonita a festa, Xulia. Eu recoñezco que hoxe sudei Aí o vai, meu. aí vai que te cae, aí vai que te cae. Non cae. Aí vai que te cae. Ai. Veña, rapaces, aquí cortade cachiños porque hai que darlle paso aos de Hora Galega. Quédanos un minutiño de programa, así que... Cando vexades, Mira, xa se puxeron nerviosos, encántame. Porque xa se puxeron nerviosísimos. Ti vai probando aí, Dominga, así me gusta. Dominga non se entretén. Veu ao que veu. Así me gusta. Veña, vamos alá. Non terás un platiño por aí, Xulio. Como estás, Dominga? Tens que probar este, Si non poñemos yo Tens por que subir. aquí. Aí así, está. E xa está. Vamos alá. Dominga probando Hasta se o me que fixo Estefanía Colmeiro, ese milfollas, podemos dicir, non? Sí. Ese milfollas de amorodo, o de cereixa, perdón, é de néspero. Cereixa de néspero. De cereixa e de néspera. Estás, Dominga? Sí? Tes cara de que xa tes unha decisión tomada. 50 euros en show, rapidamente. Hola, que tal? Boa tarde, Andrés. Hola, boa tarde. Por 50 euros, que froitas usa hoxe Fanny na súa torta? Néspera e cereixa. Moi ben, 50 euros, un bico grande. Un bico, Andrés. Chao. Graciñas. Vamos alá. Dominga da Serra de Outes. Quen gaña o voltas co prato do día de hoxe? Para min está, Estefanía. Estefanía Colmeiro, viene a seguir. Non saltou a noticia. Bueno, a vida é así. A vida é así. Señoras, señores, nos vemos mañán. Queden coa actualidade, queden coa Hora Galega. Chao, hasta mañán.